Señoras e señores, chegou o momento. Comeza agora a cuarta gala do deporte da Deputación da Coruña. Prepárense a vivir unha noite de emoción, recoñecemento e deporte. If I should stay, I would only be in the way. Bittersweet memories, that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. And I learned how to get along, so now you're back. Walk out the door, turn around now. You're not welcome anymore. You're the one who tried to hurt me with goodbye. Think I'd crumble, you think I'd lay down and die? No, not all. I will survive, long as I know how to love. I know I'll stay alive. I've got my life to live and all my love to give, and I will survive. I will survive. every now and then I fall apart. Around bright eyes. Every now and then I fall apart. Every now and then I get a little bit scared about the day I see the look in your eyes. Every now and then I fall apart, and I need you now tonight, and I need you now forever. And we'll only be making it right, 'cause we'll never be wrong. Together we can take it to the end of the night. But love is like a shadow on me all of the time. I really need it tonight. It's gonna start tonight. I'm so excited, and I just can't hide it. I'm about to lose control, and I think I like it. I'm so excited, and I just can't hide it. And I know. It's raining man. Hallelujah, it's raining man. Every special man. So long, darkly. Rough and tough and strong and lean. It's raining man. Isto é Revolution UPA do Club de Baile Deportivo Un Paso Adelante de Narón. Son as campeoas do mundo e de Europa de baile deportivo en 2024, 2025 e buscan o triplete neste 2026. O Mundial celebrase en Guadalajara, van facer unha viaxe a Alcarria, o Europeo en Salónica, en Grecia. Cultura e deporte no arranque desta cuarta edición dos premios do deporte da Deputación da Coruña. Boa tarde, presidente Valentín González. Boa tarde, Julia Valde, delegado do Goberno en Galicia, subdelegado do Goberno en Galicia. Boa tarde a todos os membros da Corporación Principal
os concelleiros, as concelleiras, os alcaldes, as alcaldesas, particularmente a todo o deporte da provincia. Esta é a vosa festa, este é o momento para celebrar os éxitos do 2025, os momentos sobranceiros. Vamos a vivir algún intre de emoción, moitos de sorrisos. Temos ademais que facer exercicios de memoria. Para comenzar, queremos que nos acompañen neste escenario o presidente da Deputación, Valentín González, Julio Abalde, su delegado de Goberno en Galicia, Bernardo Fernández, deputado provincial, Natividad González, deputada provincial, e Antonio Leira, deputado provincial de Deportes. Os premios que se van a entregar son a consecuencia das deliberacións dun xurado formado por medios de comunicación desta provincia. E as obras de arte que se van a entregar e que vai levar cada entidade, cada adestador, cada deportista, son asinadas por José López Noya, un escultor de Oroso, francés e o seu alcume, e por Soledad Penalta, outra artista desta provincia. Poñémonos en marcha co mellor evento deportivo. Clube Ximnasia Rítmica Viravolta recolle este premio Wendy Rey, a directora do evento, e entrego Valentín González, o presidente da Deputación da Coruña. Viravolta é a entidade que organiza o Torneo Internacional Viravolta e a Gala Viravolta Jael en Compostela, torneo de Ximnasia Rítmica que medrou desde os inicios e que se sitúa como unha referencia desta modalidade. Van 4 edicións, máis de 800 ximnastas, estrelas internacionais, enorme impacto. Na última edición a madriña foi a antigua ximnasta internacional Carolina Rodríguez. Wendy, e ademais tedes unha parte solidaria de todo isto a favor de Asanov. Sí, é a Asociación de Axuda aos Nenos Oncolóxicos de aquí de Galicia. E, bueno, levamos a moitos anos colaborando con eles. Vaya 4 anos, non sei se esperabades en Viravolta este impacto que tedes e esta maneira de medrar. Pois a verdad que, bueno, fomos medrando moi pouco a pouco, pero creo que o punto de inflexión foi cando conseguimos traer as rusas, as gimnastas rusas, que foi como, bueno, eso, punto de inflexión de, bueno, pues de pasar a moitos máis espectadores, moitos máis participantes. E pensando neste ano, que vos poñedes como obxectivo? Pois, bueno, sempre mellorar, desde logo, nada, traer sempre as mellores, non? As campeonas olímpicas, ahora mismo está Barfolomev, non sei se vos soa. Bueno, os forofos da gimnasia seguro que sí. Bueno, na última edición foi Carolina Rodríguez a madriña, non? Sí, Unha histórica. Sí, Carolina Rodríguez sempre é a madriña do evento, sempre leva colaborando con nós desde a primeira edición. Pois moitas gracias, moitas felicidades. A ti. A vos. Gracias a Wendy Rey, a directora do torneo do Viravolta. Premio patrocinador a Cinfo Contenidos Informáticos, entrega a Julio Abalde, su delegado de Goberno en Galicia, recólleno Antonio Rodríguez, conselleiro delegado de Cinfo, e Adrián Pan, director do proxecto TV. Cinfo é unha empresa de contidos informáticos, creou a canle TV, que retransmite cada fin de semana 750 partidos en 10 comunidades autónomas, diferentes modalidades. Na provincia da Coruña, 69 clubes e 29 concellos estiveron no proxecto de 2025. Cinfo traballa con inteligencia artificial. Antonio Rodríguez é o conselleiro delegado de Cinfo. Que Cinfo, a que vos dedicades en liñas xerais? Bueno, nosotros dedicámonos a emitir o deporte. Temos unha plataforma con 750 partidos cada fin de semana, 50.000 usuarios registrados, medio millón de views cada semana e a colaborar co deporte, é o noso lema. E Adrián Pan é o director deste proxecto, como se che ocurriu? Bueno, así nos queremos colaborar co deporte, queremos TV a televisión do deporte, pretendemos ser a televisión do deporte que emita dende categorías dos máis pequenos ata categorías semiprofesionais e, bueno, que todo poida verse a través de internet. E como se controla tanto evento deportivo? Moito traballo. A túa casa que é un control central. Sí, temos unha pantalla así máis grande que esta, e todos os partidos aí todos os fines de semana. No, pero hai moita xente, moito traballo, moita tecnoloxía detrás para poder dar soporte a todos os eventos que se fan cada semana. E que tal a resposta? Porque isto é novedoso. Moi ben, a verdad que moi ben, tanto a nivel satisfacción do público, a nivel mensaxes que nos envían, xente que dende fora, dende Argentina, poden seguir os partidos e demais. Bueno, é moi satisfactorio pois dar servizo a xente que poida ver os partidos que todos queren, non? Moitas gracias, Adrián Pan. Antonio Rodríguez, de Cinfo.
Premio a unha vida no deporte vai entregar este premio Bernardo Fernández, premio a título póstumo a José María Baleiro. Acompáñanos a seu irmán, Francisco Baleiro. O premio para unha persoa fundamental para entender o que significa o baloncesto en Betanzos e na súa comarca. José María Baleiro foi a alma do Club Baloncesto Santo Domingo. Betanzos deixounos hai 2 anos. Unha persoa do deporte, dos deportistas, traballador incansable polo ben da xuventude de Betanzos e a súa comarca. E seguro que nos sigue protexendo, Francisco. Sí, todos os días. Eu, polo menos, acórdome todos os días del, de todo o traballo que fixo o noso povo polo baloncesto. E seguro que todos os nenos e nenas que estiveron con él tamén se acordan e o baloncesto continúa como homenaxe seguramente ao seu traballo. Sí, todos os amigos del están intentando con éxito continuar con esa labor para que ese traballo que fixo el durante 20 anos pois continúe outros 20 ou un moito máis. E a mellor homenaxe. Gracias, Francisco. O irmán de José María Baleiro. Premio Deportista Veterana. Vai entregar este premio Natividad González, deputada provincial, a Mar Terceiro Delgado. A dominadora da natación máster a nivel autonómico, estatal e internacional, nadadora do Club de Mar Sagamaro, campeón galega en todas as disciplinas, verán, inverno, aguas abertas, a nivel nacional, medalla de ouro nos 800 metros, varias pratas e bronces en piscinas en su campeonato de España en aguas abertas, segundo posto nunha proba da Copa do Mundo de augas abertas. A doutora Terceiro Delgado, boa tarde. Boa tarde. O seu é nadar e guardar a roupa. Sí, cerca, porque soy moi friolera. Bueno, pero compites e triunfas no verán, no inverno, en aguas abertas. Sí, en piscina e aguas abertas tamén. Tens que levar unha vida moi organizada e de moito traballo, non? Bueno, es cuestión de organizarse e dar tiempo a todo. E que te plantexas para este 2026? Pues quiero ir al europeo de verano y a ver si revalidamos la Copa de España este año. E como se mistura ou como se compatibiliza o traballo nunha consulta co de nadar? Porque necesitas moitas horas. Bueno, es organizarse. Yo trabajo por la mañana, por la tarde entreno. Pois así de sinxelo. Pois moitas felicidades. Gracias. Mar Terceiro Delgado. Y premio o deportista veterano, entrega este premio a Antonio Leira, deputado provincial, o atleta Amador Pena. Un clásico do atletismo galego, atleta de sempre, adestrador, preparador, recuperador, como Máster 40 gañou medalla de ouro en milla en ruta, subcampeonato de Europa, Máster de media maratón individual e por equipos, bronce europeo en pista coberta de 200 metros. Meditar e correr marcan a súa vida. E Amador Pena ten un segredo que se chama Kaizen. A mellora continua. Bueno, sí, é un poquinho a forma de traballar para poder chegar a estas idades, que ainda me queda moita carreira por diante, non? Pero bueno, cuidando esos pequenos detalles, cada día mellorando para poder seguir. Pero en que consiste? Que faz? Bueno, pois intento cuidar eses detalles, non? Pequenos, como digo, pois involucrando a parte da actividade física, pois tamén o descanso, tamén a alimentación, a mentalidade, estar activos, un poquinho de todo. Participas este domingo nos 10.000 peregrinos? Posiblemente sí. Esperámoste. Allí estaremos. Gracias, Amador Pena, o atleta de Santiago. E agora ten a palabra o deputado provincial Antonio Leira. Presidente, compañeros de corporación, alcaldes, alcaldesas, concelleros, concelleiras, autoridades, subdelegado do Goberno, deportistas, familias, público, en xeral, amigos e amigas. O deporte na provincia da Coruña é moito máis que unha actividade, é un motor social e é un reflexo dos nosos mellores valores. A vosa paixón, o voso esforzo diario, o voso compromiso coa formación e cos valores son o que realmente nos fai grandes. Como diputado provincial de Deportes é un orgullo compartir esta gala con quen facedes posible o deporte cada día. O constante
contacto directo será sempre a nosa liña de traballo de onde xurde o coñecemento real das dificultades e necesidades que vos afectan no día a día e no esforzo que supón manter vivo o deporte base. En ese camiño seremos sempre un compañeiro de viaxe próximo a todos vos. A nosa convicción sobre a importancia do deporte fainos e se traduce nun compromiso firme. Por iso, na Diputación da Coruña deseñamos e mantemos programas e axudas que cubren de forma integral as necesidades do noso tecido deportivo, co apoio aos clubs e con axudas específicas que garanten o apoio esencial para os clubs máis pequenos e modestos que traballan coa base. As becas para deportistas son un recurso fundamental para axudar os nosos atletas individuais, especialmente para afrontar os custos de desplazamento material, permitíndoles centrarse no seu rendimento. Destinamos tamén recursos a axudas para infraestructuras deportivas, colaborando cos concellos para a reforma e a construción de instalacións. E colaboramos con axudas para a adquisición de vehículos que este ano ampliaremos para facilitar aos clubs transporte e o traballo diario. Damos tamén apoio a grandes eventos deportivos, xa sexan campeonatos nacionais ou internacionais, que non solamente dinamizan a nosa economía, sino que tamén colocan a provincia da Coruña no mapa deportivo e, por suposto, reforzando as actividades propias da Diputación. Programas de promoción como Balonmán 5x5 na rúa, onde xa participaron nestos últimos anos máis de 8.000 rapaces en 24 concellos da provincia. Ou baloncesto 5x5 que empezamos o ano pasado, onde acudiron máis de 1.600 nenos e nenas nesta primeira edición. E tamén a posta en marcha de cursos de formación que nesta primeira edición achegamos a 8 concellos e participaron máis de 250 persoas de entidades deportivas e que facilitou o día a día dos clubs. As nosas probas clásicas, como as carreiras populares que están prácticamente en todos os concellos da provincia e no que participaron máis de 15.000 atletas, sin deixar de mencionar as copas de bateis e as copas de piragüismo, onde participaron máis de 800 regatistas. E non me quero olvidar dunha cita que temos aquí xa o carón, dentro de 2 días, que é a carreira aos 10.000 peregrinos de Santiago de Compostela. Unha carreira que empezou moi modesta, unha participación de 1.000 atletas e que vai a pechar este domingo, van a sair dende a Praza do Obradoiro preto de 4.000 atletas. Non me quixera olvidar de algo que consideramos moi importante, como son os seminarios e os encontros postos en marcha sobre a brecha de xénero. Unha brecha de xénero que é algo no que temos que insistir todos e todas, e que levaremos este ano tamén aos colexios da provincia como algo imprescindible, fomentando a inclusión, a igualdade no deporte e, por suposto, a práctica saudable. Pois ben, se hoxe estamos aquí é porque creemos firmemente que o deporte base é un investimento de futuro para a nosa sociedade, é unha prioridade irrenunciable. Para iso, a nosa mensaxe é clara e directa. Traballamos para garantir o acceso ao deporte en igualdade, para que cada neno e nena da nosa provincia teña os mesmos dereitos. E ese compromiso é firme e seguirá sendo unha prioridade. Entendemos o deporte non só como un obxectivo, sino como un proceso de mellora continua e colectiva. Esa mellora e a posta en marcha destes programas e actividades somente se pode acadar coa escoita activa ao sector. A vosa voz, as vosas propostas, as vosas demandas son imprescindibles. Son imprescindibles para a mellora constante das convocatorias e dos programas que poñemos en marcha, porque o noso compromiso final é innegociable. O deporte é unha política pública esencial e vos sodes e seguides sendo a nosa absoluta prioridade. Un agradecemento expreso ao xurado que tuveron unha papeleta moi complicada na elección dos premiados. Recibimos máis de 100 nominaciones que calquera delas podería estar entre os finalistas e fai reflexo da calidade deportiva na nosa provincia. Por suposto, tampouco me quero esquecer a todos aqueles que fixestedes posible estas nominacións, porque con estas propostas podemos estar orgullosos de que o deporte na provincia está máis vivo que nunca. As mías sinceras parabéns a todos os premiados e as premiadas desta noite. Os vosos logros
son a inspiración para toda unha provincia. Sodes un exemplo de que con traballo e paixón non hai meta inalcanzable. O meu desexo é que nos sigamos atopando aquí ano tras ano para celebrar moitos éxitos deportivos. Na Diputación imos seguir achegando os recursos que merecedes. Pídovos que sigamos traballando xuntos porque o voso é o noso éxito. Lembremos sempre que o deporte fainos grandes. Grazas por facer o deporte un orgullo para a nosa provincia e boa noite e disfrutar desta gala. O deporte fainos grandes, este o lema co que defende a Deputación da Coruña, a aposta polo deporte provincial, polo deporte no ámbito autonómico, nacional e internacional. Que nos acompañen Antonio Leira, Deputado Provincial de Deportes, Juan de Deus Fonticova, Deputado Provincial, Ángel García Seoane Gelo, Deputado Provincial, e Valentín González Formoso, Presidente da Deputación da Coruña. Entregamos mencións especiais. A primeira mención vai a entregar Antonio Leira e recollena Juan de Besa, Gerai Méndez, son directivos do Parrulo Fútbol Sala. Polo regreso á División de Honra, pola recuperación da paixón polo fútbol sala en A Malata. 2 ascensos na vida do Parrulo, a máxima categoría, primeira vez en 1998, a última vez en xuño de 2025, equipo dirixido por Gerard Casas. Ten a posibilidade de xogar polo título, está a 4 puntos. Antonio Leira entrega este premio. A zona de sexta tena moi lonxe, quedan 8 xornadas. O domingo hai partido na Malata. Este o Parrulo é o segundo equipo máis lonxevo que temos en Galicia, por detrás do Leis. Unha referencia, Juan de Besa, e ademais creo que con unhas escolas deportivas con moitos rapaces, non? Sí, a verdade que cada vez temos máis e estamos moi orgullosos de o que estamos facendo e creo que, bueno, aí está, los logros despaciño, con moita tranquilidade, pero, bueno, cada vez vemos que os títulos están aí e con mucha tranquilidad. E a Malata cunha media duns 1.500 espectadores, non? Sí, la verdad que hemos quedado abrumados esta vez porque cada vez temos máis socios, cada vez a xente vai máis aos partidos e cada vez aupamos máis ao noso equipo. Vai ben a cousa, estades ben colocados na clasificación, non sei se soñades con xogar polo playoff. Bueno, estamos aí, crucemos os dedos. Na rampa de lanzamento. Efectivamente, aí estamos. Moitas gracias. Os directivos do Parrulo Fútbol Sala. E falando de fútbol sala, mención especial para dúas xogadoras internacionais, para Ara de Paz e Marta López. Entrega este premio Juan de Deus Fonticova, Deputado Provincial. Integrantes da primeira selección española que xogou un mundial, foi en Filipinas. España conseguiu a medalla de bronce. Ara de Paz, de Neda e a coruñesa Marta López pertencen ao Pollo Pescamar da División de Honra. En un mundial marcaron varios goles. Onte a selección española xogou un amigable en Portugal, gañou 2-3. Non estaba Ale de Paz, pero estaba Marta López, ese é o motivo polo que non nos acompañan. Como estamos? Moi ben. Que iso de xogar un mundial, quedar terceiras?
Un soño, a verdade que sí, un soño que nin de pequena imaginaba que podería pasar e moi contenta. E marcando goles. Sí, tamén. As dúas, ademais. Sí, E as dúas xogades no Pollo Pescamar. juntiñas. Que vades terceiras e con que soñades este ano? Pois con pelear polo título de Liga, temos a semana que ven a final da Copa Galicia e a Copa da Raíña en maio. Pois, aparte de ter aquí a Ale de Paz, tamén temos unha mensaxe de Martita, Marta López. Hola, buenas noches a todos y todas. Soy Marta López Pardo, jugadora de fútbol sala profesional, que actualmente juego en el Pollo Pescamar en Pontevedra, e internacional con España. Y nada, como esta noche no he podido asistir a la gala, pues quería agradecer a la Diputación de Coruña por el premio y felicitar al resto de premiados y premiadas de esta noche. Un saludo. Ale de Paz, de Neda, de Ferrolterra, Marta López da Coruña, moitas felicidades, Ala, e a seguir marcando goles. Ale de Paz. Y ahora, mellor árbitro, mellor xuiz, vai entregar este premio Ángel García Seoane Gelo, deputado provincial. O premio é para Adrián Maceiras. O betanceiro Adrián Maceiras foi o mellor árbitro internacional de 2024. Recoñecemento da Federación Española de Taekwondo. É a cabeza visible do clube Cuón de Betanzos. Adrián está na carreira por ser xuiz nos Xogos Olímpicos dos Ángeles 2028. Como isto da carreira polos Ángeles 2028, como un calquera deportista? Bueno, aí estamos, sí, acabamos ahora de pasar a primeira selección, entón ahora, pois, isto nos dá acceso a ir aos mundiais, os Grand Prix, que son os que dan máis puntos para o ranking mundial e olímpico, e a partir de aí, pois, o que nos deixen facer. E estás compatibilizando traballo co Clube Cuón, non? E con árbitro. Sí, bueno, eu sou fisioterapeuta, boto unha mano no Clube Cuón, que o leva Rubén Taboada, que está por aí, e, bueno, aí axudando un pouco multidisciplinar. Está moi ben o de ser fisioterapeuta e xuiz árbitro, polo que poida pasar. Sí, sempre pillo algo, non hai problema. E para ser árbitro tens que ter unha vista aí, contactos. Sí, bueno, sobre todo o taekwondo é un deporte moi explosivo, entón, o tema de reflexos e tal, temos que estar moi encima da acción porque en un segundo pasan moitas cousas. Incluso pos a proba o teu físico. Poden ir repartidas, as patadas. Algún xa caeu, pero bueno, somos duros, non hai problema. Moitas gracias, moitas felicidades. E o mellor adestrador nesta cuarta gala do deporte da provincia da Coruña entrega a Valentín González Formoso, presidente da Diputación, Xan Suárez. O adestrador de triatlón de Cedeira, triatlón, acuatlón e duatlón. E o adestrador de Damián Suárez e Lucas Riola, campeón e subcampeón do mundo na prova de acuatlón do Campeonato Mundial Júnior en Pontevedra. Ademais, Damián Suárez quedou no top 20 do Mundial de Triatlón en Australia. Ali estivo Xan Suárez como un dos adestradores do equipo español. Xa moitas felicidades, máis de 20 anos dirixindo. Eres o adestrador dos Golden Boys, non? Como lle chaman a Lucas e a Damián. Sí, xusto puxeron ese nome o ano pasado, bueno, xa le van ganando moitos títulos a nivel nacional e internacional, bueno, puxeron ese alcume. O sea, que estás por detrás do futuro do triatlón galego. Sí, bueno, estamos traballando aí xa desde fai moitos anos, os resultados van moi ben, bueno, hai que axudar sempre que se pode. Que temos para este 2026? No que temos que fixarnos? Bueno, os obxectivos máis importantes será clasificarse para o Campeonato de Europa, Campeonato do Mundo, e dúas rapazas que temos que están peleando por clasificarse para os Xogos Olímpicos. Cales son? Son Natalia Castro, que é galega de Bueu, e unha rapaza que é de Perú, que chamase Carla, e, bueno, están as dúas aí pelexando. Que todo vaya de maravilla. Gracias, Xan Suárez Vilela. E falando de triatlón, hoxe nesta gala do deporte da provincia queremos realizar un exercicio de memoria para tributarlle unha pequena homenaxe a dous dos grandes do deporte nacional. Son triatletas, son galegos, de algún xeito un lanzou un córner e o outro rematou uno varias veces. Hoxe, no Teatro Colón, resaltamos a traxectoria de dous campións do mundo, Iván Raña e Javi Gómez Noya. Iván Raña, campeón do mundo de triatlón en Cancún 2002, campeón do mundo de acuatlón en 2001, doble campeón de Europa de triatlón.
Javi Gómez Noya, campeón do mundo de triatlón en 5 ocasións, campeón de Europa en 4 ocasións, medalla de plata en 2012 en Londres. Antonio Leira entrega este agasallo a Iván Raña. Podíamos decir que con él empezou todo. El foi a primeira gran estrela do triatlón no noso país. É de Ordes. E aquí temos recollendo este agasallo a obra de Soledad Penalta. E a que se dedica agora Iván Raña? Bueno, porque Iván Raña, triatleta, piloto de rallies, moitas máis cousas, non? Bueno, no tema do deporte tive a sorte aquí en Galicia desde pequeniño. Había escolas de deporte, ajedrez, piragüismo, atletismo, mountain bike, facía de todo, non? Entón, sigo vinculado ao deporte, sigo adestrando a xente, sigo en contacto co mundo do automóvil tamén, que é o que me apaixona moitísimo tamén. A ti que te apetece correr un rally en condicións? De feito veño de correr unha hora en Lanzarote, sabes que tamén paso ali. No, pero eu digo un rally con mal tempo. Lanzarote é fácil. É máis divertido. Cando corres en Galicia, divirteste máis. Entendes que eres o pioneiro en Galicia ou dos pioneiros, a pesar de que eres xoven? Sí, a ver, eu entendo que a nivel mediático, non? Empezaba a salir na tele na prensa, acórdome de ti, xa fai... Bueno, non digas a idade, non fai falta. Pero sí que é certo que antes había xente aquí, triatletas, que foron os pioneiros de verdad. Eu era pequeno e fijábame nesa xente. Ahora, mira, Marcos Chouza, Isasti, hai nomes aí moi perdidos, David Castro, que daqui da Silva. Eses foron un pouco nos que eu miraba para poder logo chegar un pouco máis arriba. E logo chegou Javi, que colleu os apuntes de todos vos. Javi era moi listo, entón, a verdad que daba medo como crecía de rápido. Eu acórdome que era pequeniño, entón eu xa era campeón do mundo, iba a entrenar con ela a Cabana, salía a Ferrol, e ver un rapaz, que eu son campeón do mundo, vexo un rapaz comigo que ven os meus ritmos e dicía, pero este vai ganar todo. E bueno, neso acertamos tamén. Foille bastante ben na vida. Folle ben, e aparte ahora sigue transmitindo ese conocimiento que ten, que esa sabiduría, non? Con prudencia, ademais. Está levando un grupo moi importante da Federación Española, con galegos tamén que hai. Creo que xa están sacando material, Non sei se saben, Iván Raña foi campeón do mundo en 2001, pero poucos anos antes suspendeu educación física no colexio. É verdade? Sí, a ver, eu ao principio estaba cabreado. Ahora a profesora que me suspendeu está no CEO, que hai que mandarlle un saúdo. Pero sí que é certo que cando estaba un primeiro de BUP, era campeón de España de triatlón, nadaba, corría, facía de todo e suspendéme no gimnasia. A mí un compañeiro que era campeón de España de 100 metros en pista. Pero bueno, final do ano aprobamos. E logo campeón do mundo. E tamén temos unha mensaxe de Javi Gómez Noya. Hola a todos, soy Javier Gómez Noya y en primer lugar me gustaría disculparme por no poder estar en la gala esta noche con todos vosotros. Espero que lo estéis pasando súper bien y me gustaría también desde aquí felicitar a todos los premiados y por mi parte agradecer este premio a la Diputación de La Coruña, que reconoce una trayectoria deportiva larga, intensa como la que he tenido y que además me hace especial ilusión compartirlo con el gran Iván Raña, que es un referente y una leyenda de nuestro deporte, así que súper agradecido por eso. Y nada más, espero que paséis todos una gran noche y nos vemos pronto. Un abrazo. Dous homes, dos que nos sentimos fachendosos. Javi Gómez Noya, Iván Raña, moitas gracias. Gracias tamén á Corporación Provincial. Bienvenidos al cabaret. Where the hell is my husband? Wanna take it in solo. To find me.
Let me take you by the hand right now. Fly me off to lover's land. Baby, don't you leave me at the post right now. Baby, need your love the most. You have set my soul on fire. Only you can satisfy this great desire. And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom on a tree, you know how I feel. It's a new dawn, a new day, a new life for me. And I'm feeling good. Esta é a versión xúnior do Club de Baile Deportivo Un Paso Adelante de Narón. A formación xúnior foi cuarta do mundo e cuarta de Europa. É a canteira deste Club de Baile Deportivo. Que nos acompañen neste escenario os deputados provinciais Bernardo Fernández, Ángel García Seoane, Antonio Leira e o presidente Valentín González Formoso. Mellor entidade de promoción, o Club Ría de Betanzos. Entrega Bernardo Fernández, acompáñanos o adestador, un dos adestadores, Pablo Vázquez. Das mellores canteiras do piragüismo galego, 43 anos de vida ten o Ría de Betanzos. Do que saiu Carlos Arévalo, medalla olímpica, campeón mundial europeo. Despunta nos últimos tempos Antón Lagares, se cadra. Auga do Mandeo. Ten que ver nos éxitos do Club Ría de Betanzos. Pablo Vázquez ven acompañado por algunha das futuras estrelas deste clube. Como te chamas? Anxa. Ángela. E por que che gusta o piragüismo? Estalo pensando. Ti como te chamas? Xana. Xara. E a ti gustache moito o piragüismo? Sí. Por qué? Porque che encanta ir ao río? Sí, porque ya llevamos muchos años haciendo piragüismo, pero para mí es mi primer año. Moi ben. Ti como te chamas? Fiz. Fiz. Conoces a Carlos Arévalo? Sí. Un máquina. Sí. Ti como te chamas? Hablo. Pablo, conoces a Carlos Arévalo? Sí. Soñas con ser como Carlos Arévalo? Sí. Vas a ser outro betanceiro olímpico? Sí. E ti como te chamas? André. André, ten unha cara de pillo. Uá, o que debes facer ti en riba dunha piragua. André, estás fuerte, André? Sí. Ti en que modalidade compites? Canoa. Canoa. E ti? Mencía. E en que modalidade compites? Kayak. Kayak. Pablo, cantos rapaces tedes na escola? Pois mira, esta é unha pequena representación dos casi 100 que levamos ás regatas do circuito provincial da Deputación, cun total de cerca de 200 fichas. E, bueno, nos últimos tempos, igual choveu algo en Betanzos, ao mellor non, tiveste que facer moito indoor, non? Sí, toca a veces, pero bueno, os rapaces son fortes, baixamos ao río, frío, choiva, o que faga falta.
Aparte da tortilla de Betanzos, o mandeo que leva para que saian tantos campións? Barritas energéticas. Aquarius. Pero sí, unha gran lámina de auga que temos ali para entrenar, grandes adestradores, grandes directivos e grandes palistas, que é importante. Moitas gracias e grandes persoas. A representación do Ría de Betanzos. E agora, momento máxico nesta cuarta edición dos premios da Deputación da Coruña. Mellor entidade de promoción deporte inclusivo. Entrega estes premios Valentín González, acompañándonos as tripulacións de Empuxando Sorrisos e a agrupación deportiva Un Paso Máis. Empuxando Sorrisas é a historia de Mario e Inés. Los Marines é a orixe de Empuxando Sorrisos. É un referente na procura do deporte inclusivo. Acaban de estar na Argentina. Un Paso Máis naceu en 2014 en Carballo, unha asociación deportiva e social para favorecer a aqueles nenos e nenas con actividades deportivas e DLCs en espazo no ámbito convencional. Aquí temos a Mario. A Mario e os amigos de Empuxando Sorrisos. E por aquí temos tamén este José Luis. Temos a presidenta de Un Paso Máis, a Vanessa, que ven acompañada por Valentín, e tamén polo socio fundador, por Manuel. José Luis, que a última fazaña, a última loucura de Empuxando Sorrisos foi ir a Argentina. Iso é como un París-Dakar, pero a lo bestia, non? Pois sí, foi un pouco tolería que, bueno, non sería posible. Aquí estamos unha representación de Empujando Sonrisas, pero aplauso máis grande para esa xente que está lá arriba, que nos acompaña sempre. Non nos deixa nunca sós. Como di Eva, nós ao final temos fillos que teñen discapacidade, non? Pero estar tan ben acompañados de xente que sempre quere estar a noso carón e acompañarnos nestas tolerías é maravilloso. Eva, vin por aí unhas pistas polas que andivo a vos a xente que igual hai que mandar unha máquina da Deputación. Bueno, sí, como estás informado diso, ti? Vin algunhas cousas que estaban aí, despois de desbrozar quedou todo desbrozado, eh? Bueno, sí, facía falta. Era unha experiencia chea de amor, de moito cariño e de moita satisfacción, imagino. Sin duda é o que nos move tamén. Para nós non hai unha meta, chegar á meta ou cruzar a meta non é o máis importante. Para deportistas como para Pedro e para Mario é un triunfo estar na liña de salida. Eso xa para nós é unha meta maravillosa. Antes de falar con Vanessa de Un Paso Máis, temos a maneira tan particular, brillante, de agradecer este premio por parte de Empuxando Sorrisos. Este é Mario. Mario, creo que quieres decir unas palabras, ¿verdad? ¿Qué quieres decir? Muchas gracias por este premio. Estamos muy felices. E agora queremos falar con Vanessa de Un Paso Máis de Carballo. Vanessa, levades 12 anos, que o que estades facendo que desde o ámbito deportivo, que promovedes, que fomentades? Pois, a ver, en principio o noso principal objetivo é a inclusión e a integración de nenos con discapacidades a través do deporte. E que tal vai a traxectoria? Pois estamos subindo así un pouquiño como a espuma que xa me dá un pouco de medo. Sí. Os estades metendo en líos. En líos moi gordos. Mira, e este home que está aquí, como se chama? Este é o noso socio fundador, Manuel Cantelar. Manuel Cantelar é o emérito dun Paso Máis, non? Eu, un día douseme por facer algo polos nenos con discapacidade. Acórdome cando Empezamos con un rapaz solo, un rapaz que empezamos ca actividade de baloncesto. E dixo manai, ese neno non lle gusta o deporte, non vai a xogar. O primeiro día xa lle dixo a nai, cómprame uns tenis de baloncesto. E iso foi o maior logro. Eu din un paso a un lado, colleu esta xente á asociación, eu regueina
E ora eles botaron abono, isto está crecendo. É un orgullo, é como se tuvera un fillo que marcha para a universidade e que lle dan premios. Para min isto hoxe é un premio dese estilo. Moitas gracias, moitas felicidades por tantos sorrisos, por tanto amor e por este extraordinario traballo. Empuxando sorrisos e a agrupación deportiva Un Paso Máis. E agora máis premios a nivel individual. O primeiro deles vai a entregar Ángel García Seoane, deputado provincial, o mellor deportista masculino de base, Hugo Zuluaga, de Oleiros, do ano 2010, campeón de España sub-18 en 600 metros en Xixón, bronce en pista cuberta en Ourense, 6 medallas a nivel nacional. O ano pasado foi terceiro nunha proba do Campeonato de España en pista cuberta, bronce por equipos no cross de Atapuerca. Este Hugo Zuluaga, que logrou unha medalla en Ourense e o primeiro que fixo foi compartilo cun amigo que estaba no hospital. Sí, era Alex, un amigo mío de otro club, del Coruña Comarca, que hace unas semanas pues tuvo un problema cardíaco y no pudo estar en el campeonato conmigo. Pues lo recuperaste seguramente. Sí. Ahora ya está mejor y ya está recuperado. Bueno, gañaste en 600 metros, pero creo que estás preparando a distancia de 800 metros, ¿no? Sí, ahora al cambiar de categoría me tuve que pasar al 800 y bueno, me fue bastante bien este primer campeonato que quedé subcampeón de España. O sea que vas a ser o próximo Adrián Ben, do deporte galego. Bueno, eso espero. Él acabou unos 1500. Bueno, a mí a verdade é que me vai mellor o 800. Dixéronme, Hugo, que eres do Atleti de Bilbao, que é unha moi boa opción. Non van ben as cousas, pero tes algo que decir da decisión de Ernesto Valverde? Bueno, sí, que fue un gran entrenador y que hizo lo mejor para el club y que a ver si la temporada que viene nos va mejor. Sí, a ver si marcha de unha vez. Moi ben, Hugo Zuluaga, felicidades. Muchas gracias. Hugo Zuluaga e a mellor deportista femenina de base, premio que vai a entregar o deputado provincial Antonio Leira, é para Aitana Capeáns, da localidade da Baña, lanzadora de peso, campeona de España sub-18 aire libre en Castellón, 14 metros 83 centímetros, leva 3 ouros en peso, outro ouro en disco, 6 ouros en Galicia, 4 en peso e 2 en disco. Aitana Capeáns, outra das xóvenes promesas do deporte galego. Que tal, Aitana? Como é? Peso, disco, non lanzas martelo? No, nada máis, solo peso e disco. ¿Y algún día vas a decidir? Sí. ¿Por cal? Polo peso. ¿Y con qué soña Aitana? Con ir aos Xogos Olímpicos. E gañalos, claro. E gañalos. Claro. Nivel a baña total. Por certo, a ver como estás de Wikipedia. Ti sabes quen é o primeiro campeón galego de lanzamento de martelo? No. Non lo sabes. Chámase Xosé Ramón Galloso. Non é broma. El sempre di que o atletismo galego nunca tivo ese recoñecemento. Eran dous. E sempre gañaba el. E vai seguir sendo o primeiro campeón galego de martelo durante os próximos 40 anos. Genial. Moitas gracias, Aitana. Felicidades. Gracias.
me lo sé, no ya. Como un rayito de luna entre la selva dormida, así la luz de tus ojos ha iluminado mi pobre vida. Tú diste luz al sendero en mi noche sin fortuna, iluminando mi cielo como un rayito claro de luna. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. Las mujeres no me faltan ni el dinero ni el amor. ¡Hey! Ay, ay, mi amor. Ay, mi morena de mi corazón. Bailando se encuentra la Llorona. Salías de un templo un día, Llorona, cuando pasar yo te vi. Ay de mí, Llorona, Llorona de un campo lirio. Ay de mí, Llorona, Llorona de un campo lirio. El que no sabe de amores, Llorona, no sabe lo que es martirio. En Hijos de Ribera siempre estamos al lado de nuestros equipos. En A Coruña, el deporte no es solo un juego, es pasión, es identidad. Y desde hace años hay algo más que une a nuestros equipos. El sabor de una cerveza o la fuerza de un agua. Por eso Hijos de Ribera, a través de sus marcas Estrella Galicia y Cabreiroa, patrocina a los principales equipos de A Coruña, porque cree en ellos. En su esfuerzo, en su garra, en su manera de defender nuestros colores. Nuestra presencia en el deporte coruñés refleja una apuesta clara por la identidad local, la afición y el sentimiento de pertenencia. No es solo apoyo económico, es un compromiso con la tierra que nos vio nacer. Porque la historia del deporte coruñés la escribimos juntos. En cada gol, en cada canasta, en cada victoria que celebramos con una caña bien tirada. Porque cuando gana un equipo coruñés, gana toda la ciudad. Esta es una alianza construida sobre el orgullo, la tradición y el compromiso. Hijos de Ribera, apoyando nuestro origen desde el deporte. Estrella Galicia é un dos grandes aliados do deporte na nosa comunidade. Unha empresa que fai 120 anos neste 2026. Sobran os motivos para que teña a posibilidade de estar hoxe neste escenario na gala dos premios da Deputación da Coruña para recibir un agasallo a Estrella Galicia que vai entregar Valentín González Formoso, presidente da Deputación da Coruña. Recibió Rubén Valverde, o director de Relacións Institucionais de Estrella Galicia. Aparte de todo que apoia en Galicia e España, Estrella Galicia está moi vinculado ao mundo do motor, Fórmula 1, as motos, o Campeonato do Mundo das Motos. Curiosamente, esta fin de semana, celebra o Gran Premio de Motos do Brasil. Xa non é Gran Premio do Brasil, é Gran Premio Estrella Galicia 00. Rubén Valverde, que representa ser
xefe de Relacións Institucionais dunha empresa que ten 120 anos de vida. Bueno, un orgullo porque a verdade é que, bueno, Estrella é unha empresa moi imbricada na terra que apoia a todos os clubs, todas as categorías, todas as modalidades deportivas, non só na élite, tamén na base. Bueno, ese é un compromiso que ten a familia Rivera, sobre todo do seu presidente, Ignacio Rivera, que é un tolo do deporte. Sona como moi doado, pero sona cunha dimensión internacional brutal o de Gran Premio Estrella Galicia 00 no Brasil. Sí, a verdade é que este fin de semana temos a ocasión de disfrutar do Gran Premio Estrella Galicia de Brasil, que é o noso segundo mercado máis importante despois de España. E a verdade é que é un orgullo estar aí representando co nome de Galicia en todo o mundo a MotoGP, un corredor como Marc Márquez que nos represente, non? Sirmans, o portugués Diogo, e na Fórmula 1 con Carlos Sainz. Con Carlos Sainz, sí, estaba contando ahora ao presidente que xa non estamos con McLaren, estamos con Williams, apoyando a un deportista español, a Carlos Sainz. E a verdade é que, bueno, que estamos presentes en todo, ¿no? Desde o deporte base ata a elite, non? Esta semana tamén vimos competir o Celta en Europa con Cabriroa, con a nosa marca de auga, que tamén cumple 120 anos este ano. E a verdade é que é un orgullo, non? Estar apoiando o deporte, estar nunha empresa que continuamente fomenta o deporte e axuda a tantos deportistas, non? No noso país. Moitas gracias, Rubén Bardelle, de Estrella Galicia. Non se vaya, presidente, non se vaya. Máis mencións especiais. A primeira delas é para o Clube Ciclista Padronés. O Clube Ciclista Padronés acompaña ao seu presidente, Tanis Vázquez. 70 anos de vida neste 2026. O clube de ciclismo máis lonxevo de Galicia. A entidade que está detrás do Cortizo Padronés, o mellor equipo amateur español dos últimos tempos. É a entidade de José Angueira, de Xesús Blanco Villar, de Xosé Manuel Oliveira, Xosé Anxo Vidal, Martín Reu, Tomás Pombo, que pasaron este ano a profesionais. Fundouse co nome da Peña Bernardez e dai pasou o Club Ciclista Padronés. E Tanis Vázquez, a pesar de que un home xoven, é o terceiro presidente na historia do Clube Ciclista Padronés. Recórdanos, Tanis, que todo isto comenzou nun taller de bicicletas. Sí, efectivamente. Esperaba que me tocara esa tecla. Pero vamos a ver se libramos. Sí, todo naceu nun taller de bicicletas, é lógico. E de aí pasouse a empezar a organizar carreiras e logo a proteger e promocionar ciclistas. E o primeiro presidente foi Paco Rodríguez, acompañado de Julio Vázquez e tres compañeiros máis foron os que votaron a andar o club e aquí estamos, 70 anos casi. E vides de organizar o Gran Premio Ruta Xacobeas, Elite Sub-23, veñen agora semanas brutais en Padrón para o ciclismo. Bueno, Padrón e bicicletas e letras, é o que hai. Pero este ano sí que temos un ano moi importante. Tuvemos agora a Copa de España, agora temos a Challenger do futuro, vamos ter etapa da Volta Femenina, da Volta a España, vamos a ter etapa no Camiño, do Gran Camiño de Ezequiel, pois moi completo. E logo a celebración dos 70 anos. Moitas gracias, moitas felicidades por ese 70 anos. Por certo, están todos convidados á Festa da Pascua de Padrón. Este ano baixou o nivel co pregoeiro, pero vai haber toneladas de polvo para todo o mundo. A partir do día 4 de abril, a Festa da Pascua, iso é unha dimensión universal. Máis premios que nos acompaña Antonio Leira, deputado provincial. Outra mención especial para Luis Penido. 2025 inesquecible para o piloto compostelán. O primeiro piloto galego en conquistar un campeonato de Europa. Campeonato de Europa de montaña na súa categoría. A primeira experiencia en Europa para Luis Penido. Foi o máis regular e conquistou contra todo pronóstico ese título de campeón de Europa. O se recibe este agasallo na Gala do Deporte da provincia. Contanos, Luis, como foi esa experiencia por Europa o ano pasado? Foi increíble, a verdad que competir en 10 países distintos foi para nós toda unha experiencia.
co apoio do noso equipo, que sempre que está aí atrás, dos nosos patrocinadores, e foi unha vivencia única despois de tantos anos de competición, de partir das copas de promoción de Galicia, da base, pois ir escalando e chegar a gañar un campeonato de Europa foi algo increíble. Lémbranos donde estiveches competindo? Estuve en moitos sitios. A primeira foi en Francia, a segunda foi en Austria, logo viñemos a España, Portugal, estuvemos na República Checa, que batimos o récord do trazado, logo estivemos en Polonia, Alemania, Suiza, Croacia e Eslovenia, o sea que foi tremendo porque foi cada 15 días un país e foi super emocionante ademais. E este ano vas a reducir o número de presencias nos grandes premios, non? Sí, posiblemente teñamos que reducir porque non somos capaces de acadar ese presuposto que necesitamos para poder defender un proxecto deportivo desta dimensión, non? Para non ser un orgullo poder estar aí, pero temos que ser conscientes de que o ano pasado tuvemos que sufrir moito, asumimos moito risco non só de ritmo, porque o ritmo é altísimo, hai que arriscar moito, sino ademais que económicamente o noso clube é un clube pequeno e non pode soportar semejante nivel de custes e de riscos económicos que ten un proxecto desta dimensión. O sea que te vamos a ver pilotando en 4 ou 5 probas. Posiblemente, ainda non temos completamente definido o proxecto, nos gustaría saber realmente con canto presuposto contábamos a finais de novembro para poder organizarnos, porque nós temos unha base en Santiago e temos outra base en Italia, desde onde movemos para facer todas as probas de Centro Europa, e claro, xa vamos cos plazos moi tardíos e defenderemos este ano como boamente poidamos, pero desde logo que daremos o 100% como sempre e defenderemos a España, que é todo un honor, a Galicia e a Santiago de Compostela, alá por donde vayamos a competir. Moitas gracias. Luis Penido. E agora, seguinte premio, vai entregar Natividad González, deputada provincial, mellor deportista con diversidade funcional, Jacobo Garrido. Recolle David Brun, padriño do premiado. Jacobo Garrido logrou a medalla de prata no Mundial de Natación Adaptada en Singapur, 400 metros era a proba, a 30 centésimas do ouro. Levaba 6 anos en podio, deixou o CAR para fichar polo Clube Natación Tarrasa. Non nos pode acompañar Jacobo, pero deixou esta mensaxe. Hola, soy Jacobo Garrido Brun, nadador paralímpico coruñés. Y nada, quería agradecer a la Diputación por la organización de estos premios y también por la ayuda a los deportistas con las bolsas de becas. Eso enseña que la Diputación de Coruña promueve el deporte y ayuda a todos los deportistas. También quería felicitar a todos los finalistas. Cualquiera podríamos haber ganado este premio, hay mucho nivel. Y también quería agradecer al jurado por la entrega de este premio, ya que también sirve como aliciente y motivación para seguir año a año intentando superarme. Este Jacobo Garrido, que seguramente será un dos deportistas galegos este ano nos próximos Xogos Paralímpicos de 2028. E agora, Valentín González Formoso vai entregar o premio a mellor deportista con diversidade funcional no ámbito femenino e a ciclista María Xosé Pose. Ciclismo adaptado, María José Pose de Noia gañou a Copa de España en 2025 e o Campeonato Galego, subcampeón de España en liña en ruta, gañadora da Beovia San Sebastián. En 2019 sufriu un accidente, foi atropelada. En 2022 puxose en contacto coa Fundación Enki, coa que colabora en xornadas de sensibilización. Hola, María José. Boas tardes. María José gañou a Beovia San Sebastián, entregouse o máximo, lesionouse e ahora estamos, digamos, recuperándonos, non? Estamos un poquinho de baixa, si non chegou para empezar a temporada, pero a ver si para cando remate estou lista. Bueno, pero como non hai presa, María José, centrámonos en xullo, máis ou menos, non? En julio en Melillas, e a ver se vamos co meu equipo. Xa busquei un recorrido no meu pueblo, en Noia, que é así algo axeitado para min, empezar a entrenar. Bueno, a túa vida é unha vida de película, é unha vida de gañar para volver á vida despois do accidente de 2019, posta en contacto coa Fundación Enki e dis, vamos para adiante. Vamos para adiante. Son reveses que dan a vida, pero despois posta a pensar que o que queremos para un mismo, queremos estar ben, queremos volver a ser independientes, e o deporte é o que me está axudando. Por que o ciclismo? Bueno, é un deporte do que eu me vexo mellor. Alguén me dixo, si non anduvo nunca en bicicleta de pequena. Nunca anduve en bicicleta. De feito, super sacrificado.
Pero, bueno, é un deporte que sí que pega moito comigo, porque colles a velocidade, aí abaixo na handbike hai moita aerodinámica, entonces, pois, contagioume. O sea que eres valiente. Son atrevida. Non sei si pensas en Xogos Paralímpicos Los Ángeles. De momento non, eu procuro mellorar ano a ano, e, bueno, que se preste, pois, darás. Queres decir algo máis, María Xosé? Nada, simplemente dar as gracias e, bueno, pois aos responsables de isto e a toda a xente que me apoia, porque isto é día a día, entrenar todos os días, aos meus compañeiros, ao meu club Enki, e nada máis, só me queda comprometerme, seguir sumando e disfrutando kilómetros. Moitas gracias, un aplauso para José Pose. Gracias, Natividad, gracias, Antonio. Ahora ten a palabra Valentín González Formoso, o presidente da Deputación da Coruña. Moitas grazas. Benvidos e benvidas a esta enorme, querida Casa da Cultura como é o Teatro Colón, pero que tamén alberga pois aquilo que nos lle damos moita importancia, que é o recoñecemento ao mundo do deporte. Hoxe, agradecer ao xurado é importante. Hoxe, agradecer aos premiados e premiadas é moi relevante. Pero quixéramos facer un recoñecemento a aqueles que non subides aquí, aqueles e aquelas que o dades todo polo deporte, que sodes capaces de soster ese mundo do deporte das decenas e decenas e centenas de disciplinas deportivas que son capaces de prestar un servizo social, persoal, que son capaces de ofrecerlle a posibilidade de adicarse a un deporte ou de practicar o deporte por minoritario que seña ou mayoritario que seña a través desas persoas que conforman as xuntas directivas de todas as entidades deportivas que residen na provincia da Coruña. Sabemos do esforzo que facedes no día a día, da renuncia persoal que toca facer para que cada mes haxa recursos suficientes para manter as fichas, para pagar arbitraxes, para soster o transporte dos rapaces e rapazas. Sabemos das dificultades que supón soster ese sono que se chama un clube deportivo. Sabemos da implicación tamén, hai que recoñecelo, das familias, dos avós, das aboas, dos pais e nais que son capaces de condicionar absolutamente a súa vida persoal, familiar e profesional para que o rapaz e a rapaza este no lugar que é citado para practicar, no lugar que é citado para entrenar, a hora exacta e os fines de semana absolutamente dedicados a que os rapaces e rapazas podan competir e podan desenvolverse como persoas, porque o deporte é iso. O deporte leva vinculado a nós dende que somos prácticamente nada. É o primeiro deporte que facemos, a primeira actividade que emprendemos cando nacemos é camiñar, que xa en sí mesmo un deporte, ao que hoxe chamamos senderismo. Pero esos inicios marcan as nosas vidas. A nosa infancia marca as nosas vidas. Axuda a conformarnos no que hoxe somos. Persoas adultas, prácticamente todos e todas nós practicamos algún deporte en algún momento da nosa vida e perfilaron o carácter que temos. Axudounos a renunciar, axudounos a aspirar, a soñar, axudounos a compartir, entregounos, ensinounos o que é a amizade, ensinounos a soñar, ensinounos a ter prudencia, ensinounos a manexar os tempos, ensinounos o que é o respeto por ti mesmo e tamén polo rival. Ensinounos tamén a recoñecer o esforzo dos máis e, polo tanto, entendedes como a min que o deporte merece ser cuidado, merece ser apoiado. A nós nos toca a parte fácil, aínda que a veces a burocracia nos lo apoña difícil a nós e a sufrides vos. É certo que triplicar o orzamento en deportes non foi doado, hai que renunciar a outras actividades, hai que priorizar nun orzamento que ten, lóxicamente, como todo na vida, os seus límites. Pero entendemos que unha sociedade que practica deporte é unha sociedade alegre, unha sociedade contenta, unha sociedade que soña. E non hai que pensar máis aló do que valoran os nosos pais e nais que os seus fillos e fillas practiquen un deporte. Lles dá seguridade, lles dá tranquilidade e probablemente despois de que cumpran nos estudos, que cumpran no deporte, seguramente son os dous piares básicos da educación xunto cos valores.
que trasladamos como familia. Non? Por iso, a todos aqueles que o fan posible, que non é a Deputación, que o que fai é a parte fácil, a parte administrativa, pero a todos aqueles que de verdad o viven persoalmente, teñen que costear ás veces con seus avais, pedir préstamos persoais para lograr acabar a tempada, aqueles que chaman ás portas para buscar financiación, aqueles que venden rifas en Navidad ou cando toque, aqueles e aquelas que levan hasta roupa a súa casa para que teñan os rapaces e rapazas esa roupa para o fin de semana de competir. A todos e a todas, un enorme coñecemento e un enorme aplauso e moitísimo cariño. Moitas gracias. Quédanos 2 premios para entregar aos mellores deportistas, tanto no ámbito masculino como no femenino. Por favor, Antonio Leira. Entramos na reta final desta gala deputado provincial. Mellor deportista masculino é Lucas Yáñez. Entrega Antonio Leira, o campeón europeo senior de patinaxe artística en Trieste, en Italia. De Oleiros, 21 anos, en 2021 foi o campeón mundial junior, pertence ao Club Patinaxe Maxia. Este é o mellor deportista masculino, ten un título mundial, ten un campeonato europeo senior. Que falta para este 2026, Lucas? Bueno, clasificar al mundial y ganarlo. Así vamos, con esa intención. Ojalá pueda ser posible y trabajamos para ello. ¿Estás consiguiendo todo lo que tenías en la cabeza, que pensabas que podías lograr? Bueno, cuando era niño sí que pensaba que mi objetivo era llegar al mundial, pero ganarlo la verdad que no era visible en mi cabeza. Has hecho como junior, ahora falta solo, después de un europeo, gañarlo como senior, ¿no? Eso es, a ver si este año clasificamos, seguir trabajando y una vez llegamos a ganar. ¿Os teus rivales, quiénes son? Bueno, pues catalanes, madrileños, hay algún gallego también. Entonces, pues nada, uno desde mi club muy fuerte, una de Cereijo, y la verdad un compañero, y trabajamos juntos para llegar a lo más alto. Muchas gracias, muchas felicidades. O mellor deportista, Lucas Yáñez. E o premio a mellor deportista vaino entregar Valentín González Formoso, presidente da Deputación. O premio é para unha xogadora de hóquei. Acompáñanos os seus pais, Sonia Riquelme, Javier Sanjurjo. O premio é para María Sanjurjo. Campeón de Europa de hockey sobre patins con selección española, titular e goleadora, 8 tantos en 6 partidos, gañou a Champions co Fraga, subcampeón mundial de clubes co Fraga. Este sábado ten unha cita moi importante, o partido de Liga Vilasana Fraga. O Fraga é o segundo clasificado, aspira a conquistar o título. O partido é mañá, o título en xogo da Liga de Hockey. Por iso non nos pode acompañar hoxe María Sanjurjo, pero deixounos esta mensaxe. Bueno, primero, buenas noches a todos. Quería agradecer que me entreguen este premio porque pienso que es un reconocimiento muy valioso para un deportista, porque creo que se reconoce pues todo el esfuerzo que hacemos día a día, que a veces podemos llegar a pensar que no tiene su valor o su recompensa, y creo que no hay mejor manera que el premio de mejor deportista en tu ciudad. Así que nada, quería transmitiros que estoy muy contenta y que me da mucha pena no haber podido estar allí, pero que estará mi familia, que no hay mejor representación que ellos. Así que nada, disfrutad mucho de la gala y un beso enorme a todos. María Sanjurjo, mellor deportista no ámbito femenino nesta cuarta edición dos premios de deporte da Deputación. Non te vayas, mami de María, non te vayas porque nos falta unha cousa, a foto final. Que se veñan todos os galardoados, facemos a foto final desta entrega de premios. Lembramos, en fronte está o Palesco, compartimos un viño galego, recollan a súa entrada para participar nese viño galego. Ata aquí esta cuarta edición dos premios do deporte da Deputación da Coruña desde o Teatro Colón. Foi un placer, non deixe nunca de sorrir, que haxa saúde, que haxa traballo, que haxa liberdade. Boa noite. Where it began, I can't begin to knowing, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring
and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? Hand, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe there never was, but now I look at the night and it don't seem so lonely. We fill it up with only two. And when I hurt, hurting runs off my shoulders. How can I hurt when holding? Moitas gracias, moitas felicidades. Vémonos de contado, no parezco. Touching warm, reaching out, touching